Bo día. É emocionante para min presentar a Francisco Conde Soto, tanto pola amizade que me une a él como pola admiración que sinto cara ao seu labor filosófico. Algúnas das características que definen a trayectoria de Fran son a súa grande capacidade de traballo e unha forte paixón polo pensamento en xeral. Isto sempre fixo que estudase calquera cuestión con grande profundidade e lucidez, conducindo a ser un filósofo moi destacado no panorama galego e actual. Fran Conde fixo estudos de filosofía en Santiago de Compostela e un doutorado sobre o concepto de tempo en Husserl entre Barcelona, o Arquivo Husserl de Berlín, e a Freie Universität de Berlín. Foi profesor de filosofía en institutos de distintas vilas e cidades de Galiza. Aproximadamente, durante esta época, foi membro fundador do colectivo Proxecto de Riba para a promoción do pensamento contemporáneo en galego. Fran tamén fixo un mestrado en psicoanálise en París 8 sobre capitalismo e psicoanálise e graduouse en psicoloxía pola UNED no ano 2020. Dende o ano 2010 é profesor do Departamento de Filosofía e Antropoloxía, primeiro na Facultade de Humanidades de Lugo e na actualidade na Facultade de Filosofía de Santiago de Compostela. É socio da Escola Lacanía de Psicoanálise e colabora como psicoanalista coa Fundación Terrum no marco da Oficina de Dereitos Sociais en Vite, que ofrece atención psicoanalítica gratuita a persoas sen recursos. Penso que algo que tamén fai especial esta charla é que Fran, ou esta conferencia, é que Fran quere dedicarlla a un colega a quen botan falta, Alberto Mariño, seguro ben coñecido por algúns dos presentes, e a un amigo del, Fran del Buey, ponente neste mesmo lugar con Enrique de Castro no ano 2006. Fran sempre prometeu a Del Bueu ter tempo para poder falarlle do tempo e finalmente vai poder cumprir a súa promesa. Moitísimas grazas, Fran, por estar aquí connosco. Bueno, bo día. Escoítaseme, non? Sei que aquí un non sabe coa tecnoloxía. Parece que te equivocaches de persoa, sobre todo na primeira parte de elosios de que me desbordan, ¿no? Sobre todo grazas a ti por pensar en min, para vir aquí a cooperar a esta semana de reflexión sobre o tempo, e grazas á organización non só por terme convidado, sino por soster este evento durante 40 anos. Supoño que contravento e marea, ¿no? O mellor agora volve un pouco deste contravento e marea polas circunstancias políticas nas que nos movemos. Cando recibín o convite, esperade que poño o cronómetro, pensei que pensaras un pouco en min, ou que pensarades un pouco en min, porque fixen a tese sobre o tempo en Husserl. E realmente, sí, estiven aí 7 anos buceando no arquivo Husserl de Colonia, que logo se nos enfadan. Hai unha historia sobre por que marchei a Berlín e non a Colonia, motivos extraacadémicos. Pensei que me podías estar convidando para que falase un pouco da temporalidade en Husserl. E vou non facer un pouquinho, pero correndo, e o mellor para poñer un marco daquilo contra o que pensa Benjamin e daquilo contra, digamos, do que me separei académicamente ao longo do tempo. Agora xa non me interesa a fenomenoloxía, ni me interesa a Husserl, e máis diría que estou nun polo oposto totalmente, pero como lugar a partir do que pensar ou contra o que pensar, si vou comentar algunhas cousas. A temporalidade é un problema que para Husserl, algúns saberedes, ocupa pois toda a súa vida académica. Desde 1886 ata 1936 está dándolle voltas á cuestión do tempo. E empeza pensando esta cuestión porque
el quere describir a estructura fundamental da conciencia e pensa que esa estructura fundamental é a temporalidade. Con cosas moi básicas, tan básicas como pensar como se crea a unidade dunha melodía, como os sons se unen ou se coordinan para que podamos percibir esa unidade. E con isto está 30 anos. Con isto e cunha investigación acerca das estructuras da conciencia que permiten crear esta unidade. Soavos que el practica isto que chama a reducción fenomenolóxica, a poñer entre paréntesis calquera validez transcendente, Husserl non é máis que un Descartes do século XX, e unha vez reducido aquilo que é dubidoso, que non é apodíctico, que non é evidente, se pon a pensar sobre o que ele chama datos inmanentes da conciencia. E neste esquema hai un prexuízo, pois que moitos pensadores teñen denunciado, Derrida é un deles, que parte dun punto agora. Ele cree que existe o agora como algo puntual. Non vos pido que vos concentredes demasiado nesta cuestión, pero despois imos volver curiosamente a ela. O tempo se dividiría nunha serie de puntos e el pensa que hai algo que corresponde ao agora, un contido de percepción que se dá no agora, e se inventa un esquema de retención do agora pasado, protección do agora futuro, e un lío tremendo no que eu estive 7 anos mergullando, intentando sair a flote un pouco nesta cuestión. Acaba dándose de bruces cos mesmos problemas que Kant, coa súa percepción trascendental, como se constitúe a unidade do eu, se hai percepcións que cambian, que sostén todo este entramado, se isto está cambiando diante, que pode haber aquí que lle dé a unidade. E non é ata moi tarde, nos anos, no final dos 20, comezos dos 30, cando cambia un pouco a súa perspectiva, e nuns manuscritos que estaban inéditos cando eu fixen a tese, por eso tiven que ir a mergullar no arquivo Husserl, manuscritos C, chamanse así, enfoca a cuestión de outra maneira, xa non fala do agora, fala do presente vivinte. É unha especie de mónada na que elementos do pasado se conservan e teñen validez, esta palabra que emprega él, valideces, traduce un termo alemán, Geltungen, e cousas do futuro se preanuncian. Dramáticamente, teño aquí anotado, para Husserl, a historia, porque hasta aquí solo fala da temporalidade, a historia solo aparece a piques de morrer. Cando escribe a crise das ciencias europeas a fenomenoloxía trascendental, en 1936, de repente, dase conta de que a historia pinta algo ou é importante. E 2 anos despois falece. Aparece tardía e de maneira tímida, porque en realidade a él o que lle interesa da historia é pensar algo hegelianamente como se desplega a razón desde Grecia para culminar na fenomenoloxía. E o di con bastante narcisismo, non se corta un pelo. Se pensa a sí mesmo nesta tradición que empezaría nun momento fundacional en Occidente bastante eurocéntrico e culmina na escola da fenomenoloxía, non só nel, sino nel como fundador dunha escola. Aparece algo a historia, non aparece a política, por ningures. Termino este breve comentario sobre Husserl, que logo intentarei volver a enlazar, ¿no?, para que non quede aquí gratuitamente, dicindo que se non ter algo que ver nesta concepción do tempo vacío que el fai, neste pensar a temporalidade como unha sucesión de momentos vacíos, que con 27 anos se convirte do xudaísmo ao cristianismo. Así que unha pregunta hilarante, pero creo que onte pola noite tamén houve así reflexións bastante agudas deste estilo, ¿no? El convirtese do xudaísmo ao cristianismo con 27 anos, non ter algo que ver na maneira en que pensa o tempo toda a súa vida como unha estructura baleira, algo disto? Despois, o mellor, gaña algo de sentido isto que digo. Ben, non son especialista en Benjamin,
seguramente entre vos hai xente cun recorrido de lecturas máis potente que o meu. Tampouco pretendo achegar sobre Benjamin nada orixinal, alén desta lectura ou esta xustaposición, contraposición entre o que podemos deducir da súa visión do tempo, que vai ser a historia. A Benjamin non lle interesa a cuestión do tempo, interesa lle a historia. E máis, el pensa que non se pode pensar o tempo a secas, sino que o único que se pode pensar é a historia. Non vou a facer ninguna achega orixinal, non, sobre Benjamin, sino que igual aquí o orixinal é xusta por esta lectura súa do tempo, da historia, que pon sobre a mesa o pasado como elemento central e ver a día de hoxe que vivencia do tempo estamos facendo ou que vivencia do tempo nos marca un estilo de capitalismo, facer alguna contraposición. E máis suxerir, no, que non formular unha tese clara sobre isto. Parto do texto de Benjamin, das teses sobre filosofía da historia, da lectura de Lowy en Aviso de incendio, que é un texto que seguramente moitos coñecedes, e non definitivo na lectura deste texto, porque este texto é inagotable, o texto de Benjamin, pero sí que creo que traza xa as posibles liñas de lectura de maneira bastante, bastante clara, non? E parto de dous libros do amigo de Benjamin e compañeiro Scholem, máis amigo Scholem de Benjamin que Benjamin de Scholem, e despois volveremos sobre isto, dous libros, que un é Problemas fundamentais do xudaísmo e outro é Walter Benjamin, Historia dunha amistade, que é un libro que vos recomendo, eu lino estas semanas, Walter Benjamin, Historia dunha amistade, non só porque fala da relación entre Benjamin e Scholem, senón porque reconstrúe a época intelectual dunha maneira, a verdade, moi interesante. E tamén parto das orientacións de dous colegas cos que estou nun proxecto de investigación no CSIC, que son Reyes Mate, que estivo aquí no 93, e José Antonio Zamora, no? E tamén Jordi Maiso, que é alguén máis novo, son os editores en alianza das teses sobre filosofía da historia, que hai pouco que se volveron reeditar, no? Zamora e Reyes Mate. Ben, un pouco de contexto. Benjamin nace en Berlín en 1892, nunha familia xudeu as que nací, acomodada, o pai é banqueiro, despois dedícase a ter unha tenda de anticuario en Berlín. O pai residiu en París moitos anos, cunha nai da que lembra unha relación con moita ternura, conta como introduciu na linguaxe, nos contos, no gusto pola literatura. Fai estudios de filosofía en Friburgo e Berlín, sendo presidente dunha asociación de estudiantes moi famosa. Viaxa moito por Francia e Italia, sempre financiado pola familia. Cando está a Primeira Guerra Mundial, quere alistarse inicialmente, pero despois súmase á esquerda pacifista e antiimperialista, afortunadamente. En 1915 prosegue os seus estudios en Múnich, ali coñece a Gerson Scholem, que xunto con Brecht, Bertolt Brecht e Adorno son as tres grandes amizades da súa vida. Eu insisto, máis amigos os seus amigos del que el dos seus amigos, é un personaxe curioso, non? Coñece gracias a Scholem o sionismo, un sionismo que non é, non ten a forma actual, ni moito menos, é un proxecto, é unha discusión de en que se debe concretar o xudaísmo, que non pasa polo nacionalismo que coñecemos a día de hoxe, outra cousa, pero algo do que nunca lle falaran no ámbito familiar, e sobre todo se dedica a ler sobre literatura, Goethe, os románticos alemáns, Baudelaire, Kafka, é a súa verdadeira paixón, de feito, a literatura. No 17 marcha a Berna, a Suiza, ali coñece a que será a súa compañeira durante 5 anos, e nai do seu fillo, Dora,
que se chama como a súa irmá, e sobre as cales se vai ter que apoiar economicamente, e se apoia economicamente durante moito tempo, e doutórase en Berna cunha tese sobre o romanticismo alemán, intenta entrar na universidade, pero non hai maneira. Acúsano de que é moi críptico, non hai quen entenda os seus textos, é certo, non son textos accesibles, de fácil masticado, nin sequera as teses sobre filosofía e historia. E aquí empeza un periplo entre Berlín, París, algunha invitación a marcharse a Xerusalén a unha universidade que se vai fundar, para que él realmente non está convencido, engana un pouco a Xolen para recibir diñeiro de Xerusalén, pero non se marcha. Eu penso que en ningún momento pensa en irse a Palestina, síntese profundamente arraigado en Europa, parece unha especie de traición. Pasa veráns en Ibiza, di porque é moi barato e se está moi ben, ten poucos cartos, malvive con axudas familiares da súa exmuller, poucas publicacións, ata que en setembro do 33 ten que marcharse a París, por motivos que xa coñecedes, e ali sigue na miseria realmente, con algún encargo da Escola de Frankfurt, que non acepta de moi bo grao, porque o sacan das súas preocupacións, son cousas que o quitan do seu traballo, que o distraen, que non lle gustan, pero que ten que facer para sacar cartos. Ben, e vamos achegándonos a cando redacta as teses sobre filosofía e historia. Despois de pasar 3 meses interno nun campo de concentración en Francia, finalmente Adorno convénceo para que se marche aos Estados Unidos, mándalle un visado, e nunha especie de peregrinación bastante dura, pasa por Lourdes, Marsella, e desemboca en Portbou, na fronteira, sabe desa historia, está esperando que se autorice o paso a España, o Estado español, Cataluña, e algo sorpresivamente, non para os seus amigos, porque xa levaba 10 anos pois ameazando con suicidarse, pode ser que por temor a que non lle autorizasen o paso, pois toma unha sobredose de morfina e morre en Portbou. Pois, logo hai unha historia, enterrano ali nunha fosa común, alguén pon unha lápida falsa para cobrarlle diñeiro aos turistas que queren visitar a tumba de Benjamin, entón pon un cartel de madeira pois, falso, non está, non se sabe realmente onde están os restos, e redacta unha carta para Adorno, terrible, donde pues, di que xa non pode máis, que está canso, que se sente fracasado intelectual e vitalmente, e que non ten moita esperanza de que a súa saída vaya a mellorar nada, ¿no? Moi ben, cando escribe as teses sobre a historia? En novembro do 39, en París, xusto despois desta estadía de 3 meses nun campo de concentración. É un testamento persoal, intelectual, político, de todo, é un testamento, realmente é un testamento. O texto sálvase porque el lo dá a Hannah Arendt en Marsella, e ela despois lo envía a Adorno, que o publica desde Nova York no 42. Vale. O sea, hai un contexto detrás deste libro dunha situación personal terrible, unha situación económica absolutamente precaria, fracasos amorosos repetidos, non só con Dora, senón con unha revolucionaria letona, Axa Lassis, que o marca, outros amores tamén fracasados, pensamentos repetidos de suicidio desde o ano 30, no 32 chega a redactar o testamento e o manda a Xolen nunha carta, bueno, unha cousa que non pinta moi ben, non? Malas circunstancias intelectuais, porque pensa que non se comprenden os seus traballos, nin o seu proxecto intelectual. Hai un proxecto intelectual detrás de todo o que fai, empezando polo escrito de habilitación, ¿no? Sabes que en Alemania, logo da tese, hai que pasar outro examen para acceder á universidade, e el non consigue superar este trámite. De feito, retira o seu traballo de habilitación antes de que o suspendan. El mismo di, bueno, isto non o van a entender,
e o retira. E aí se queda no limbo, ¿no? Un pouco a saída natural para él era a universidade, despois ten que mal vivir de escritos, traduccións, etc. ¿No? Os rusos publicanlle cousas e din que é un heideggeriano alemán, asústase sobre esta interpretación, critícaselle a súa ambigüedade entre xudaísmo e marxismo, os marxistas mírano con escepticismo, os xudeus como solen, ou xudeus e pensadores xudaicos dinlle que él non é un materialista, que se está obligando a si mesmo a meterse nese corsé, os seus amigos non se queren ver nin en pintura, imaginade xuntar a Brecht, Adorno e Solen xuntos, pues sería unha cena peculiar esa, as chispas que poderían saltar aí, ¿no? E no final dos seus días resume un pouco este percorrido intelectual con esta frase: no pequeno teño algúns éxitos modestos, pero no grande non acumulo máis que fracasos enormes, ¿no? Tampouco ten un lugar na escola de Frankfurt, é un tipo anómalo, non é un Adorno, un Horkheimer, nin sequera Fromm, Paul Tillich, non, ele está aí sempre nuestra radio. E sobre todo hai unhas circunstancias políticas nas que é escrito este texto, ¿no? Que son o que ele considera a traición da socialdemocracia alemá o marxismo polo apoio á Primeira Guerra Mundial, pero xa antes por un retraso ad infinitum do momento revolucionario. Kautsky, calquera pensador que queirades, que collades desa época, da socialdemocracia, para él comeza a ser visto como un traidor o marxismo. E un último a lembrar de como esta socialdemocracia gobernando manda ou polo menos mira hacia outro lado cando asesinan a Rosa Luxemburgo e Liebnitz en xaneiro do 19, pero sobre todo temos que ter en conta que o 23 de agosto de 1939 Stalin firma un pacto de non agresión con Hitler. Evidentemente a desconfianza de Benjamin e outros intelectuais hacia o stalinismo vende bastante máis atrás, pero había un certo pragmatismo que consideraba que había que aferrarse a Stalin como única maneira de frenar o fascismo. Cando se firma isto, agosto do 39, o texto de novembro do 39, marca clarísimamente o que tedes, esas teses sobre filosofía e historia que tedes aí. Vale, os temas das teses son infinitos, insisto, Lowy, penso que en aviso de incendio, pois, ainda que eu agora xa non estou tan de acordo na liña marxista coa que lee este texto, polo menos non en que xa sexa a liña preponderante, marca un pouco as liñas de fuga do texto, os eixos centrais, pero aquí só me vou a centrar na síntese que el fai entre mesianismo xudaico e marxismo, o que podería haber desta síntese. Lowy fala de tres aspectos. Dice, para entender este texto e para entender a Benjamin en xeral, temos o romanticismo alemán, non polo gusto literario, senón, digamos, polo que ten compartido co socialismo utópico. Con esa idea dunha unión coa natureza, con esa idea de algo preindustrial, pre esa mecanización do traballo, está esa liña de forza, o romanticismo, algo que nos sacaría do industrialismo, ¿no? A min a día de hoxe, de feito, me parece que esta é a forza dominante en Benjamin. Está isto, está o mesianismo e está o marxismo, ¿no? Lowy fai un esforzo por insistir en que o marxismo non é algo contingente, senón o central, cando Benjamin se ponga a escribir este libro, ¿no? Moi ben, por onde lle chega o mesianismo a Benjamin? Chegalle do seu amigo Gerhard Solling. Solling, que nacera en Berlín no 97, era 5 anos máis novo que Benjamin, coñécense, pois eso, con 20 anos máis ou menos os dous en Múnich. Solling morre en Xerusalén no 82, convértese nun dos maiores especialistas en mística xudea,
pues, un señor que se pasa a vida encerrado nos arquivos das universidades buscando manuscritos hebraicos, un erudito descomunal, y que termina como director da Biblioteca Nacional de Xerusalén. Descoñece un pouco cal é a súa liña política de madurez, pero é un personaxe que políticamente non é un sionista, non se pode simplificar a un sionista nacionalista, furibundo, radical, ni moito menos, ¿no? De feito, hai unha carta na que ele escribe a Benjamin queixándose das falsas esperanzas que poñen os xudeus en que Israel é o final, a terra prometida, o Estado prometido que vai dar, que vai culminar con todos os problemas do xudaísmo. Solen comeza nun texto que se chama Conceptos Fundamentais do Xudaísmo do 70, posterior, distinguindo entre o mesianismo xudaico e o mesianismo cristián. Para ele é moi importante separarse da visión do xudaísmo cristián, que simplificando moito, poderíamos dicir, se caracteriza por defender a necesidade de salvación neste mundo terrenal. Non remitir a salvación, a chegada do mesiánico a un máis alá espiritual, como faría o cristianismo, senón, sobre todo a Iglesia cristiá, senón insistir en que no xudaísmo esa salvación sempre se pensou como algo a realizar no mundo histórico de máis aquí, ¿no? El di que no xudaísmo conviven distintas forzas conservadoras, o que coñecemos a día de hoxe por o xudaísmo, as tradicións, os costumes, a lei, a Torá, forzas conservadoras, forzas restauradoras de algunha hipotética situación ideal de partida, e utópicas que traballan por unha renovación da sociedade real e en aras de determinada visión do futuro. E é aquí onde vai enganchar Benjamin, nestas forzas renovadoras, ¿no? Non quero dicir que Benjamin estea pensando desde o mesianismo xudaico, pero sí que pensa un pouco dende esa espiritualidade, dende ese pozo espiritual, unha fe na necesidade de defender unha salvación aquí neste mundo e sin aplazala a algo espiritual, ¿no? O mesianismo de Solen, dentro da tradición xudaica, non é nada abstracto, sino que responde a circunstancias históricas concretas. O pacto entre Stalin e Hitler, poderíamos pensar. É unha proposta en clave universal e non nacional. Sí, os xudeus son o povo escollido, pero para redimir a humanidade. Non a sí mesmo só. Non se trata dun saber esotérico propio dun individuo ou profetas iluminados, sinón de algo moi concreto, moi común, que se trata de redimir da barbarie e da esclavitude a un povo agora e xa. E, último rasgo, ten un carácter apocalíptico, rupturista da historia. Non hai un tránsito gradual, non hai unha continuidade histórica, o mesiánico é justamente esa esperanza de que algo deteña o curso da historia de maneira imprevista. E, sobre todo, manter aberta esa posibilidade. Manter aberta a posibilidade da irrupción de algo que é revolucionario, pero non ten que ser nin sanguinario, nin ruidoso, sino alguna transformación que rompe coa historia. Vou avanzar un pouco, non Solen reconstrue como isto se perde ao longo do xudaísmo, cando o xudaísmo se ten que dotar dun aparato teolóxico para competir co Islán e co cristianismo, este elemento irracional mesiánico queda nun segundo lugar. O cristianismo se apodera do mesianismo, pero neutraliza poñéndono máis alá. E, por exemplo, Maimónides, que é así un dos primeiros sistematizadores do xudaísmo, non quere saber nada, non lle interesa que se poña a luz este elemento místico mesiánico. Vale. Sen embargo, Solen di non se pode ser xudeo sin mesianismo. Sería unha traición o xudaísmo esquecer esta posibilidade dunha ruptura da historia, da crenza, da fe en que se produza esta ruptura. Que sucede? Que ao mesmo tempo que o xudaísmo insiste nisto, desvaloriza calquera feito histórico
como manifestación do Mesías. Hai unha contradicción. O sea, hai que manterse nesa tensión de que apareza algo que rompa a historia, pero ao mesmo tempo nunca teremos certeza de que calquera feito histórico que sucede é o feito verdadeiro. Non? Así podedes entender un pouco o escepticismo absoluto dos xudeus con Xesús de Nazaret. Porque nin hai unha ruptura da historia, nin hai unha catástrofe apocalíptica, non hai nada, é un señor que aparece por ali, que se reclama a Deus, pero para eles non está dotado deste carácter rupturista do mesiánico. Ben, entón, que fai Benjamín con esta concepción do mesianismo? Que Xolen lle explica, que discute, Xolen insiste en que estudie hebreo, Benjamín se pon, pero non se pon, di que vai marchar a Palestina, pero solo quere os cartos, en realidad, aquí Xolen é inxenuo, fai ben, que o financie, non? Entón, Benjamín pon o mesianismo en dialéctica co marxismo e a un marxismo moi peculiar que pon no centro a loita de clases. O texto das teses sobre filosofía e historia resoa de maneira decidida Lukács, o texto de Historia e Conciencia de Clase de 1923, que pues, aconsello que leades, se non lestes, non só polo que ten de marxismo, tamén polo que ten de filosofía, resoa este texto, e digo isto porque, justamente, se un simplifica enormemente, non podo facelo de outra forma, e pensa que no, na filosofía da historia marxista hai dous elementos. Un é a contradicción entre forzas de producción e relacións de producción. Ese Marx do Capital, pensar que de por sí mesmo o sistema económico xera unha situación insostible donde se vai a producir un cambio máis ou menos mecánico. Eso está por un lado. E por outro lado está a loita de clases. E estas son dúas almas que están en Marx convivindo en tensión. Benjamín xustamente pensa que a insistencia nesta contradicción ou neste momento máis mecanicista, máis determinista da contradicción entre forzas de producción, o desenvolvemento técnico e as relacións de producción, quen ten as fábricas, quen ten as terras, que diso se apoderou a socialdemocracia e o Partido Comunista. E iso levou a aplazar indefinidamente o momento revolucionario ou o momento transformador, o momento rupturista do marxismo. Por eso ele escolle a loita de clases como elemento a partir do que pensar. ¿No? Que fai a socialdemocracia? Dicir que o desenvolvemento das forzas de producción nun momento indeterminado provocará unha mellora nas condicións de vida da clase traballadora. Falo da socialdemocracia alemá, que ninguén se sinta combinado. Despois teríamos que pensar que pasa a día de hoxe. Me inquieta moito saber que vai poñer o faro de Vigo das preguntas que me fixeron onte. Moito, me fixeron preguntas moi extrañas. Estou bastante inquieto con iso. A socialdemocracia remite a un futuro incerto donde se desenvolverá a clase traballadora, millorarán as súas condicións e entón se convertirán no poder político hexemónico, ¿no? E dirixirán a sociedade cara aos seus intereses. Isto non pasou. E no caso do Partido Comunista hai un esperar ata que a contradición se agudice de maneira tal que sexa insostible e dunha forma máis ou menos mecánica determinista se produza a caída do capitalismo. Isto é Stalin. O pouco de pensamento que pode haber detrás do stalinismo vai nesta liña, a liña oficial do Partido Comunista na época. Non? E Benjamín, como se quere afastar destas dúas interpretacións, insiste na loita de clases. Ben, as teses son inabarcables, inagotables, lexibles infinitas veces. Só vou insistir nun aspecto. O presente para Benjamín nas teses, aparte, a él non lle interesa o tempo, insisto nisto, só lle interesa a historia. Non existe o tempo vacío, por iso empezamos con Husserl. Non ten sentido pensar a temporalidade como estructura, non lle parece un problema filosófico a pensar. A él o que lle importa é a historia, é o tempo cheo de acontecimentos.
non é só que non lle interese, sino que pensa que non existe a temporalidade de Baleira. Hai que pensalo así. Cada vez que falamos do pasado, falamos da comuna francesa, falamos da Revolución Francesa do 89, non falamos de falamos do Imperio Romano, non falamos de séculos que se suceden, falamos de acontecementos que enchen iso. O presente para Benjamin só ten valor cando se establece unha constelación co pasado. Só vale polo que ten de posibilidade de redimir as víctimas da historia universal. Os perdedores, os explotados, os esclavizados, os torturados, os bombardeados. Non se trata de entender reconstruir a cadena causal coa que se chega ao presente dende o pasado. Podería pensar en certo Hegel, absolutamente poliédrico, hegelianismo de dereitas, o único que lle interesa é recoñecer a necesidade de cada etapa histórica. Bueno, ben, eso é a lectura dominante, pero hai infinitas lecturas de Hegel. Reconstruir as manifestacións paulatinas do espírito absoluto ata o presente. Non lle interesa eso a Benjamin, sino escoitar no presente o eco desas voces pasadas. Escoitalas non é só lembralas, sino facerlle xustiza. Non é memoria histórica. Memoria histórica sería ver que querían os fusilados. Que estaban desexando os fusilados. Eso sería memoria histórica benjaminiana. Non é darlle sepultura aos restos. Ao revés, máis ben, igual é deixalos na cuneta e pensar que se pretendía ali nese momento. Non é rememoración, sino que se trata de redimir, rescatar as metas e os esforzos doutros suxeitos que foron víctimas da barbarie. Non só os axentes revolucionarios, sino tamén os mortos pasivos, anónimos, da historia universal. Ninguén dubida da importancia de lembrar, pero si esa lembranza tapa a continuación dos proxectos políticos que ali había, eso non sirve de nada. Para Benjamin o presente é a redención do pasado, a posibilidade de redimir o pasado na medida en que ese pasado fai necesariamente constelación co presente. Así se pode entender esta expresión de Benjamin: non hai documento de cultura que non se sabe un documento de barbarie. El, que se interesaba pola literatura era o que máis interesaba. Cando lea Baudelaire, non lea a literatura escolar, académica, do bacharelato, da facultade. O que lee é como detrás está unha época sendo descrita e o drama da época inteira. E lle interesa como iso pode iluminar o sufrimento pasado no presente. Un documento de cultura non pode ser separado da sociedade que orixinou, do traballo asalariado, das víctimas cotáneas, da explotación. Por outra banda, o relato histórico para Benjamin é sempre a historia dos vencedores. Eu anotaba aquí, así un pouco imprecisamente, por exemplo, a historiografía oficial do nazismo, do franquismo, digo coa boca pequena, que o pensa como unha anomalía do capitalismo, que o pensa como algo extraño, como a barbarie, como o mal radical, e non como a saída necesaria a conxunción entre técnica, fragilización do individuo e capitalismo, porque eso foi realmente o que sucedeu ali, a saída normal, é a historia dos vencedores tamén. Non sei se se entende. É unha historiografía que, exaltando a anomalía, o mal radical, deixa de pensar unha conxunción de factores que necesariamente parecía que levaban aí. O pasado, di Benjamin, realmente só teñen dereito a falar do pasado, a facer historia, unha humanidade que recolle as mensaxes que deixaron os caídos da historia universal. Trátase de estar aberto aos lóstregos que nos envía o pasado e que resonan en situacións presentes.
pensar os conflictos actuais, ecolóxicos, empresas eucaliptizadoras, nun contexto moito máis amplio, ver como iso resona con elementos, con loitas que se levan repetindo séculos. Non? Por suposto, isto implica unha desconfianza absoluta ante o progreso técnico, ante a que civilización avance, non? É unha distinción que el toma de Kant, hai progreso técnico, pero non hai ningún tipo de progreso moral. E a idea de progreso contra que se encarniza, a idea socialdemócrata de progreso contra que se encarniza no texto das teses, que remite a salvación a un momento futuro incerto, agora tedes a inteligencia artificial, e a nova utopía non utópica, que se nos está alimentando, no fondo non moi distinta das .com nin de Silicon Valley, pero isto el pensa unha socialdemocracia alemá de principios de século como unha traición, esta defensa dunha posibilidade de progreso. No? Colle o cadro de Paul Klee que coñecedes, Angulus Novus, e di a historia é un anxo arrastrado pola tempestade do progreso, pero que non pode deixar de mirar a barbarie do pasado. No? Ben, faltanos falar do futuro. Para Benjamin, o futuro só pode existir como unha consecuencia da redención do pasado. É moi curiosa a maneira na que fala. Dice, non estou pedindo sacrificarnos polos netos, como pedía a socialdemocracia. Hai que resistir a situación, calma. Os vosos netos disfrutarán dos vosos sacrificios. Ele, non, eso virá, esa mellora virá como unha consecuencia, pero non é algo que programáticamente teñamos que perseguir. Ben, vou intentar rematar con Benjamin, porque xa levamos 40 minutos. Entón, chama atención como Benjamin se centra non tanto na denuncia do fascismo, que fai en algún texto, sino na crítica á esquerda, na crítica á socialdemocracia e o comunismo, a certa versión do comunismo. É curioso, para él, a victoria do fascismo é a impotencia autoinfringida da esquerda. Non se trata da intelixencia do fascismo, ni moito menos, sino que se trata da impotencia que se autoinfringe á esquerda. E, polo menos, o texto das teses está escrito desde esta perspectiva. Entón, e para pechar a Benjamin, nada de tempo homoxéneo valeiro, sino que o tempo está rebosante de un agora, pero non un agora pensado como puntos valeiros, sino como remisións a un pasado, como ecos dun pasado que resoa. Non se trata dun cascarón valeiro, sino que a historia está chea de acontecementos. Hai unha, disculpade esta expresión de Heidegger, destinación, pero non vendo presente como en Heidegger, vendo pasado. E isto ilumina o mellor acerca da posibilidade de que o presente nos engane, se pensamos que o presente é o que nos destina. O presente é máis escuro. Benjamin indica a destinación ven do pasado. Por suposto que hai circunstancias presentes insoportables, pero a destinación para él ven do pasado. Entón, parecíame interesante contrapoñer esta visión do tempo, donde o pasado ten este papel preponderante, co presentismo da actualidade. Por suposto, hai moitas maneiras de entrarlle a isto que din en chamar capitalismo hipermoderno, que Lipovetsky acuña como hipermodernidade. Sabedes que ten un texto de 2004, Os tempos hipermodernos. El busca crear unha etiqueta cualitativamente diferente da de Lyotard, ¿no?, da condición posmoderna, pero no fondo solo fala dunha agudización da posmodernidade. A hipermodernidade sería unha agudización da posmodernidade. Eu penso que o mellor é interesante comezar a pensar nun certo posneoliberalismo. E isto son cosas para pensar despois no debate en común. Por que creo que hai un certo posneoliberalismo e isto influe na nosa vivencia do tempo? Voume saltar un pouco o guión polos tempos, non?
Si os referentes sociais xa non son o esforzo, non? A carreira académica, o científico que traballa, que se forma, que é o relato neoliberal. É dicir, fórmate, estudia, traballa e despois recibirás unha serie de gratificacións económicas en condicións de vida e de prestixio social. Os que estades no ámbito escolar, en vedes que este relato fai augas por todas partes. Non atrae a ninguén, non seduce a ninguén. Vai a pique a pouco que as redes sociais nos poñen diante un influencer, o futbolista, o tertuliano, que co mínimo esforzo obtén o máximo rendemento. Este é o ideal social que circula. Entonces, tamén leva aparallado unha caída desta interpretación de que os aparatos, de que a sociedade de control serviría para pensar o momento social no que estamos. Eu penso que hai elementos que apuntan a un salirse fora deste neoliberalismo e que as categorías que temos, dicilo, máis foucaultianas, están facendo augas. Sei que amigos de amigos insisten en ler a contemporaneidade dende este eixo, pero creo que aí hai algo que non capta o espírito do tempo. Entón, a proposta era coller, bueno, eu estou impartindo un curso sobre introducción á psicoanálise, teño dúas almas, por un lado profe de filo, por outro psicoanalista, estou impartindo un curso de introducción á psicoanálise en Santiago, non? Unha das sesións foi sobre o trastorno de hiperactividade e déficit de atención, sobre unha crítica, unha lectura crítica da sobrediagnose actual que hai deste trastorno. Bueno, ali partía de varios artigos de prensa, pues hai unha rapaza no país que confesa que o descubrir con 28 anos que ela era un caso de TDAH se lle iluminou toda a súa biografía persoal, comezou a entender por que ela non era realmente un desastre na súa vida, nin caótica, nin olvidadiza, sino que era un caso de TDAH, resignificou toda a súa existencia a partir desta etiqueta. Despois, outro personaxe máis coñecido, un catedrático de xenética da USC, que manifesta en medios: la hiperactividad que yo y mi madre tenemos hasta el extremo es una ventaja. Él é, ademais, un investigador da suposta xenética do TDAH, ¿no? Un pouco esta religiosidade científica coa que os diagnósticos psiquiátricos se están impoñendo, ¿no? Falaba, pues, nese curso un pouco desta cuestión, desta necesidade de tapar o singular debaixo dunha categoría diagnóstica, non só o singular, sino tamén o social, o que hai de xenealoxía social nesta manifestación do malestar actual en forma de TDAH, ¿no? Digamos que cada época ten un síntomas, unha maneira de que os malestares psíquicos se manifesten, e un deles me parece que na actualidade pues, é isto que se chama hiperactividade e déficit de atención, ¿no? Entón, que existe baixo este diagnóstico? Hai unha contradicción social flagrante. Por todas partes se fomenta o déficit de atención. A sociedade exixe o déficit de atención para ser funcional. O bombardeo de estímulos, a sobreexcitación. Sin embargo, cando isto impide pregarse ao modelo escolar neoliberal, que sigue sendo neoliberal, aparecen os diagnósticos. Cando o movimento impide o normal funcionamento, o normal seguimento da aula, o cumplimento das competencias neoliberais, o sea, por un lado a sociedade sobreestimula, provoca ese déficit de atención e, por outro, patoloxiza cando alcanza un nivel extremo, ¿no? Eu anotaba por aquí. Realmente, o anómalo é resistir a ese empuxe á hiperactividade e á hiperexcitación. O anómalo non é estar diagnosticado, sino non estalo.
de feito, si un catedrático de xenética absolutamente funcional cunha carreira investigadora se autodiagnostica, se identifica coa etiqueta, di que todos son ventaxas, pues, un pouco nesta idea, ¿no? E con respecto á temporalidade, vamos a intentar ir aterrizando, que temos aquí? O que temos é, xa non é un presentismo, é un, diríamos, agorismo, é o agora. Non se trata de vivir no presente, ¿no? Un pensa carpe diem, os suxeitos son bombardeados con aproveitar o presente estilo carpe diem. No, carpe diem existe unha reflexión acerca de que convén realmente facer, a que se debe dedicar o tempo. Non se trata diso. Precisamente a inteligencia artificial traballa denostadamente por prediseñar aquilo que queremos sin que haxa que desexar. E aí serían as únicas cuñas psicoanalíticas que metería, a diferencia entre desexo e goce. Non me vou explayar, pero se trata de que cando abra alguén un navegador non teña que pensar que o que quere, senón que se plaque de inmediato a súa necesidade cun producto, cunha experiencia, cunha sensación, cunha intensidade, no fondo. Para isto traballa a inteligencia artificial. Creo que onte falastes bastante de tecnoloxía. Si pensamos nas apps, no na instantaneidade do funcionamento dun teléfono móvil, iso non entra nunha nóxica neoliberal. Podería pensar, sí, porque se trata de facer máis rentable o uso de tempo, aproveitalo mellor. Sí, pero o que predomina é o clic. De inmediato é necesario recibir unha resposta, ¿no? Esa sensación de que cando o teléfono se retrasa ou tarda a aplicación en funcionar, hai un momento de angustia. O normal é que responda de inmediato o pé no acelerador do coche, o clic no teléfono. Eso é o que marca a vivencia da temporalidade actual, ¿no? Fenómenos como o fear of missing out, ter que estar en todas partes, en todos os lugares, que significa non poder estar en ningún. Significa estar condenado a saltar dun sitio a outro, dominado un pouco pola pulsión de morte, buscando a máxima satisfacción en cada instante, non poder disfrutar de nada, ¿no? Non poder perder o tempo significa non poder vivir. Perder todo o tempo, perder toda a vida, ¿no? E é a propia tecnoloxía a que xenera este estado de atención parcial continua. E eu penso que non se trata dunha maniobra planificada, estudada, é unha consecuencia colateral de un uso de aplicacións, da dominancia de Internet. Non se trata de que haxa un programa de Zuckerberg planificando como vai ser o futuro. Se trata simplemente de que iso é rentable e ten esta consecuencia colateral de someternos a un tipo de atención e a un tipo de vivencia do tempo na que o agora, ese agora puntual do que estamos falando, está vacío de contido e só hai intensidade. Intensidade tras intensidade. A infancia educada neste esquema vai ter de entrada un contexto psíquico durillo co que traballar. Esta hiperestimulación é normal que termine manifestándose en algúns casos nos que se xunta cunha historia personal, evidentemente, sempre esta historia personal, non toda a xenealoxía social, dunha maneira preocupante. Solo poder atender a estímulos cada vez máis intensos é inviable. Vai chegar un momento onde non se acada esa intensidade suficiente para captar a atención. No, como se enuncia isto? Se enuncia con esta expresión: me aburro. Abúrrome. Ese abúrrome significa agora, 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 agora. Non se trata xa nin de presente, non? Creo que aí habría que cambiar esa categoría. Non é presentismo, é o agorismo. Non é dame algo, necesito unha intensidade. Entón, é unha cápsula céfala, encérranos
nun momento e agora. Non se trata do agora pensado como Benjamin, ni moito menos, senón do agora da protoimpresión de Husserl, si queredes. Un contido que chega dunha intensidade que chega nun momento e é sucedido por outro. E evidentemente aquí xa non hai espacio para unha historia colectiva, pero tampouco hai espacio para unha historia individual. E de igual maneira que para Benjamin a redención solo pode ter lugar nunha permanente tensión co pasado, a salida do cárcere que supón este presentismo ou este agorismo solo pode ter lugar coa reconstrucción da historia individual. Un poñer orde. Este malestar que agora pues pode acompañar a algún destes suxeitos diagnosticados, vedes que estou mezclando así, por un lado, a cuestión diagnóstica, psicoanalítica, coa concepción do tempo, a salida a iso solo pode pasar por unha reconstrucción da historia individual. Un poñer orde, un ver que acontecementos marcaron esa historia e como ese malestar está intentando responder de mala maneira a iso, ¿no? Que é a hiperactividade? A hiperactividade é a angustia posta no corpo. Nada máis que iso. É a ansiedade, é falar co corpo. E por que se dá na infancia e na adolescencia? Precisamente porque hai moitos menos recursos para poder poñer en palabras iso. Ben, porque hai ocos na familia, non hai espacio para poñer iso en palabras, pode poñer en cuestión un funcionamento familiar. Os nenos son sempre síntomas das familias. Non son só un problema escolar, son síntomas da familia. E o diagnóstico permite mirar hacia outro lado dese problema familiar, ¿no? Todo diagnóstico ten este problema. É unha nominación que tapa o nome propio do suxeito, ¿no? Entón, salir de aí só é posible co pasado. Volver a reconstruir ese pasado para despois poñelo en cuestión, pero primeiro para reconstruílo. Entonces, fronte aos múltiples mecanismos, e vou rematando, con que os aparatos sociais, poño aquí aparatos sociais, as redes sociais viven no puro agora. É a imaxe. A imaxe é un agora fugaz, é un like, depende dun like. A identidade do suxeito depende absolutamente dese like. E se non hai like, hai unha deflagración ou unha deconstrucción do eu dos suxeitos. Todos estes aparatos sociais, a industria cultural, que intentan educar os suxeitos e, en especial, a infancia, en que a única dimensión temporal é a intensidade inmediata, o estímulo presente, borran a posibilidade de un pasado. E aquí se algo que podería parecer teórico acaba tendo consecuencias psíquicas terribles, ¿no? Sin interrupción mesiánica, diríamos así, deste proceso a nivel individual, unha interrupción desa repetición da intensidade, un cortar iso, sin pensar que se pode facer algo diferente, non estar sometido a buscar outro estímulo, outra intensidade, non é posible pensar algo que inicie un proceso de curación, ¿no? Podería haber un certo aire de familia entre a redención colectiva do pasado que Benjamin invoca e a necesidade da redacción individual do propio pasado, ¿no? Resignificar, localizar e resignificar eses momentos clave na historia individual. Unha resignificación significa a transición, por exemplo, a nivel colectivo. Vaya si eso non está resonando no presente. Resoa por todas partes. Non se trata así. Si non hai primeiro, da mala maneira, si non hai primeiro construcción e posta en cuestión desa pasado, non hai salida posible a repetición do mesmo. É dicir, non hai futuro. Porque o futuro non é, como lle criticaba Benjamin a socialdemocracia, o que ven despois, senón que veña algo diferente. Si non, non hai futuro. Se a falta de atención e o exceso de movimento dun neno é diagnosticado como unha anomalía a suprimir ou algo a apartar e non como un síntoma a descifrar, como unha mensaxe encuberta, como un falar do co corpo a falta de outros recursos para expresalo, ese sufrimento quedará opaco
mais non menos real. Da mesma maneira que o sufrimento colectivo das xeracións que nos preceden pois perde todo o seu sentido e a historia perde o sentido se non o recollemos, se non tomamos ese testemunho do pasado, ¿no? Bueno, isto era un pouco o que quería lanzar para pensar despois en común. Grazas.